Doa, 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 era costureira, doa, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa, era poeta, doa, doa, cuidaba da bestia, doa, doa, e doa, doa, a tía Marucha quedaba na casa, cuidaba de todo, se iba ás patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. Ser nai pode ser unha beizón e non selo, unha circunstancia ou unha decisión. Pero o doa doa de ser ou non ser nai sempre entraña un risco para a muller. Un risco que pode afectar á liberdade, os sentimentos máis íntimos e fortes da muller, a súa propia conciencia e equilibrio mental ou a súa mesma vida. A historia da maternidade ou da renuncia a ela é, en moitos casos, a historia da máis profunda soidade e do desamparo. Nin onte nin hoxe fomos quen de respetar e de garantir a liberdade de quen asume ou non a grande aventura de facer perdurar a vida humana. Despois da guerra o que había era que renovar todos o millón de mortos que mataron, non? Había que facer unha renovación, entón o que había era que inculcar a natalidade, os premios de natalidade, había moitas familias de 12 irmáns, ou de, bueno, en fin. Daquela non había televisión, nin radio, nin nada, había que distraerse con alguna cousa. E non había luz tan siquiera, entonces... Entonces, ¿qué tenía que hacer, hijos? Se iba moito pronto para a cama. E tan pronto para a cama, la que non tenía 6 tenía 4, la que non tenía 4 tenía... A parte de miña nai, eran 14 hermanos. Pola parte do meu pai, foron 12. Meus pais tiveron 18 fillos. Fomos 18 hermanos. Pois a nai do meu pai tuvo 22. Facíamos unha rolada de pitos. Que cada ano seu cabíamos todos debaixo dun cesto. Xa logo non sabían na casa cales eran os zapatos do José nin os de Manuel. Bo, os homes tamén non tiñan moita habilidade. Se a tuveran, non lle facían tantos fillos ás mulleres. Verdad? Eu oía dicerlle ás mulleres, eu non durmo con el. Eu se non quero dormir con ele porque non quero ter máis fillos. Eu, polo menos, era unha das que según como viñera o home, según como xogaba coa miña mente. Se miraba que viña tarde ou que contaba que traía unha fecha de máis, xa trataba de facer dormir ainda que estivera desperta. Aunque me tocara, non facía caso, que estaba dormida. Porque eu no hospital nacían moitos nenos gitanos. E acórdame que unha vez non naceu de un gitano, senón de un sacerdote, unha nena, de un pueblo. E a nai era guapísima, xovenciña, guapísima, choraba, non quería ver a nena. E dixenlle, pero muller, que pasa para chorar tanto? Entón explicoume, dixo, é que mire, o sacerdote co que estaba foi o que me embarazou, que lle estaba facendo as cousas. E agora non quere que vaya para o pueblo. Os incluseros, o peor que tiñan era que un dos apellidos tiña que significar que era inclusero. Ou chamaban expósito ou chamaban o sin segundo. Os partos, había unhas mulleres na aldea entendidas para eso. E iban estas señoras. Cando elas non podían, o meu chamaban un médico, pero xa non había remedio. Había outras cousas, unhas hemorragias tremendas, despois de dar a luz, sin ter problema, con partos normales, sin poñerlle nada. Pero son mulleres ou porque non son moi fuertes ou porque é así. Que eu tuve unha hemorragia de alumbramiento. Estuve moi grave, que xa pensaron que morría. Pero el, cando vía que eu estaba posicionada e que tiña a camiña preparada, dicía, bueno, me estou aí na taberna do lado. Dixen, non, eso sí que non pode ser, eu teño que ter aquí unha persona que por si pasa algo que eu podo chamala, que ao mellor pode. E logo que pode pasar? Pois non sei. Cando a muller non pode ter fillos, antes botábaselle a culpa á muller.
Nunca se pensou que o home podía ter pois, unha pobreza de espermatozoides ou que podía ter algún problema de erección ou que podía ter algún problema de impotencia, 300.000 cousas, pero e a muller sempre era culpable. Doa, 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 era costureira, doa, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Pero claro, non había nada. Nin preservativos ni carabia. Así que, como digo outro, había que isar para pelo. Nada. Toda la buena de Dios. Lo marcha atrás era el anticonceptivo. Y el hombre que era valiente y tenía fuerza de voluntad, pues eso, pues lo hacía. Pero el que no, no. E un médico, pois, dábame unhas pastillas para tomar para non ter fillos, e a farmacéutica, despois de levar a receta médica de don Alejandro Novo González, que foi o que me dou a... Pois non me despachou, dixo que era un pecado. Agora é pecado, pero a ninguén lle importa, non? Pero daquela a palabra pecado pesaba moito. Y sin embargo los vendía el relojero. Se los vendía 90 céntimos, eso sí, y los vendía 5 pesetas de aquella época. Non había nada deso. No, se o había non sabíamos. Eu tamén fui unha que nunca usei eso. Os chismes eses, para non ter fillos. Yo tenía clientes que me decían, mándeme profiláticos, pero oiga una cosa, no me cargue usted profiláticos, cárgueme termómetros o jeringuillas, que yo también vendía, y eso era legal venderlo, porque si mi mujer me encuentra la factura con el cargo de los profiláticos, me la arma a base de bien. O método Gino, isto aínda o tuven eu, non? O método, unha especie de rodiña, había distintos artefactos, non? No que ti calculabas o teu ciclo menstrual, entón, pois aqueles días que eran fértiles ou que non o eran. E despois tamén iban as mulleres nas feiras, había algunhas que decían que co perexil, metendo ramas de perexil, ou tamén co apio. Erabanchille tamén nas tripas ervas e desas como ruda, porque eu moitas veces viñan á residencia, viñan, cheiraban a ruda que apestaban, e que había estado primeiro unha muller con elas antes. Dicían que era bo. Tiñan que ser sempre cocimentos e plantas, sustancias moi tóxicas que producían unha intoxicación do organismo, e co motivo desta intoxicación do organismo a muller, pois, paría, non? Que decían que algo se conoce que tomaran, que ali hasta morreran rapazas que fora a consecuencia deso. Non o sabías así ás claras, sabes? Pero... Doa, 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 era costureira, doa, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Clandestino existiría, tiña que ser moi pouco, porque cando salía a luz un aborto, porque eso notábase, non? Unha muller embarazada, agora non ten e tal, onde está o fillo? Ou morreu, enterrado, ou abortou? Aborto clandestino delas, con esas mulleres que son medias médicos, e non son médicos, claro. E entón morrían desangradas. Cando estuvemos nos en Calvos de Randín, había unha señora que se dedicaba a eso, e morreron moitas mulleres por ali, por eso. Había algún moi cruento, non? Que eu vi unha morte porque unha muller, un dos procedimentos que empleaban era meter unha agulla de calcetar pola matriz. Facíano con medios absolutamente primitivos, con unha percusión, con ballenas, por exemplo, con algún caso que vin nos tribunales. Se furaban por fora ou furaban a matriz, podíase producir
unha ferida, nada máis, sangraba e tal, e curaba. Pero outras veces se producía unha infección. Conozco casos en que as que practicaban o aborto que estuveron moitos anos na cárcel, porque máis non lle aplicaban ningún tipo de beneficio penitenciario, cumplían a rajatabla as penas. Y yo vendía sondas uretrales que se utilizan normalmente para la próstata, pero también se utilizaban para hacer abortos. Yo eso lo ignoraba, eso totalmente lo ignoraba. Había un procedimento moi burdo que era tirar por unhas escaleiras abaixo a muller encinta. Claro, un golpe na matriz podía dar lugar ao aborto. Acórdame unha vez na residencia que unha señora que se había subido por unhas escaleiras e veu despois ingresar ali un da nós, pero os abortos pasaban directamente aos médicos, sabes? Nós non... pero a señora chegueira a conocer. Subiu as escaleiras e deixouse quer por as escaleiras, claro, empezou a sangrar, pero expuxo a súa vida ali. Sempre era a muller a que pagaba as consecuencias de ir á cárcel ou non ir á cárcel. O home que era igual casado, sendo matrimonio e tal, o home non iba á cárcel nin pagaba consecuencia ninguna porque se abortara.